A parroquia de San Martiño, xunto coas confrarías das Dores, dos Nazarenos, a Terceira Orde Franciscana Segrar e a do Resucitado, presentaron a programación deseñada para esta Semana Santa. Serán en total 8 procesións. As actividades arrancarán o venres 31 coa procesión da Virxe das Dores e rematará o domingo 9 de abril coa procesión do Cristo Resucitado. O domingo de Ramos temos, como sempre, dúas procesións. Pola mañán a da bendición dos Ramos e da borriquita, e pola tarde a procesión do Eceomo, que é a procesión do pregón. O pregón da Semana Santa vai no levar a cabo este ano, vai no a ler o arzobispo emérito de Tánger, o rianxeiro, padre Agrelo. Son un total de 8 procesións que van discurrindo durante toda a Semana Santa. Eu teño que agradecer o esforzo das cofradías, pois que xa hai uns meses empezaron a poñer toda a maquinaria a traballar para conseguir que cada acto pois se desenrole na calle con esas catequesis de fe, de cultura, de tradición, donde se acercan non só os noieses, senón toda xente de toda esta comarca. Na organización da programación de Semana Santa tamén colabora o Concello. O alcalde, Santiago Freire, agradeceu o labor e o traballo que realizan tanto a parroquia de San Martiño como tamén as 4 confrarías que organizan as diferentes procesións. E sobre todo, convidar os veciños e veciñas de Noia e da contorna e sobre todo tamén aqueles que non tiveron oportunidade de disfrutar ata agora do que son estas procesións, pois que se animen a chegarse á vila. Esperemos que as condicións meteorolóxicas favorezan tamén o desenvolvemento das mesmas. No acto tamén se entregou o premio á gañadora da fotografía do cartel deste ano, que recaeu novamente en Uxía Gandarela. Penso que a imaxe é moi representativa da Semana Santa da nosa vila, porque aparece, pois o pórtico de San Martín de fondo, e o Nazareno, non, que ven sendo unha das principais imaxes da Semana Santa de Noia. E nada, agradecer outra vez a confianza depositada un ano máis pois nunha das miñas fotografías e, a darlle as gracias tanto ao cura como ás cofradías.